Ah, achis. A contaminación da atmosfera é unha alteración da súa composición natural. Pode ter unha orixen natural, como cando existen índices polínicos debido ao cultivo ou tamén a emisión de cinzas volcánicas. Eh, bueno, susto. Vedes, os volcáns, coas súas cinzas, tamén poden alterar a composición natural da atmosfera. Pero, e o que é máis importante, é dicir, no que influe máis, é na eh, contaminación artificial causada polo home. Debido a que nos realizamos as actividades e estas impactan sobre a atmosfera. Alguns contaminantes son o dióxido de carbono, óxidos de xofre, óxidos de nitróxeno, gases CCC ou tamén a feluxe eh? A feluxe é iso que sabe polos, polas chimeneas das casas eh, algúnas das súas consecuencias son o efecto invernadoiro, o cambio climático, a reducción de capa do ozono, O smog ou a choiva ácida Fixaremos cantidad de cousas que poden afectar a atmosfera Pero de todos eles, tres son os principais problemas ambientais que asexan ao noso planeta na actualidade a gran escala. O primeiro deles é o efecto invernadoiro. O segundo, o buraco na capa do ozono. E por último, e menos mal, a contaminación da nosa atmosfera. Imos debullar detidamente cada un deles espero que tomemos conciencia de que temos que actuar xa se queremos deixarles aos nosos fillos ou as novas eracións un planeta como mínimo tan limpo como o que recibimos nos. ¿Qué es aún decir? ¿Qué es aún decir que está muy limpio?